Os concelleiros de Obras e de Promoción da cidade deron conta esta mañá da actuación na Rúa Cruz Gallástegui, uns traballos que están falados e axustados cos comerciantes e hostaleiros da rúa e avaliado tamén polos servizos técnicos municipais. Despois isto, ímolo reforzar con mobiliario urbano, creando zonas de estancia na propia rúa. Vale? Zonas de estancia con bancos que irán colocados en determinados espacios para que a rúa gañe ese carácter de non un espazo polo que transitar en coche, sino un espazo que é no que estar. Ni siquiera é un espazo para os peóns, no sentido de que se desplazan. É unha zona de estancia, un lugar para gozalo, para disfrutalo, para todo o que nel se pode facer. O carácter peonil da zona complementarase coa aplicación da nova ordenanza municipal de veladores, que inclúe a potestade do Concello para elixir, en determinados casos, os espazos nos que colocar as mesas e cadeiras dos establecementos hostaleiros. Porque do que decidimos é colocar que o Concello coloque e delimite os espacios onde deben estar os veladores da hostelería que hai na zona. Concretamente, hai tres establecementos. Vale, bueno, pois nesos tres establecementos o que imos a facer é dicirlle exactamente onde poden colocar os veladores. E van a ser colocados nos espacios reservados ao estacionamento, porque dese xeito suprimimos a expectativa de estacionamento porque os veladores van a estar ocupando ese espacio e dese xeito pois tamén promovemos que a rúa teña pois esa característica máis de estancia, de prolongación do espazo público. Uns veladores que serán situados na zona de estacionamento. O fin desta rúa é que sexa totalmente peatonal. O seu paso para un vehículo privado será, para que se fa unha idea, semellante co que conta na actualidade a Rúa Michelena.